Bueno, vamos a continuar coa mesa da mañá. Sinto que sexa tan curto o descanso, pero como vedes, levamos retraso na inauguración, levamos retraso nas seguintes charlas, e se non vamos deixar nada de tempo para o debate, e para nós é importante que este exista, non? Entón, xa lle pedimos a Iago que, por favor, se ativera o tempo, incluso robamos 10 minutos, pero eso, senón non vamos ter posibilidade. Ben, creo que Iago Seara é unha persoa bastante coñecida desta casa, entre outras cousas porque é membro da sección de Patrimonio e Bens Culturais do Consello da Cultura Galega, pero foi o coordinador durante moito tempo desta e antes da de Artes Plásticas. Pero, ademais, Iago, como sabedes, é arquitecto, ten moitos ámbitos de especialización, pero un deles é a paisaxe cultural, outro a rehabilitación histórica, pero ademais tevo unha importante papel no caso de Galicia na administración vinculado a diferentes ámbitos da xestión do patrimonio cultural, como director xeral e xefe de servicio de arquitectura. Novamente tedes o seu currículum ampliado. Hoxe está aquí basicamente por un proxecto que desenvolveu o que sigues tamén vinculado durante varios anos en relación coa restauración da Catedral de Tui, unha dos espazos fronteirizos dos que falaremos ao longo deste congreso en varias charlas e en varias mesas, pero sobre todo do punto de vista da comprensión deste espazo xunto con Valensa como unha paisaxe cultural de fronteira. Sin máis. Moitas gracias a Rebeca. Fala a amiga, non fala a técnica profesional ou a científica, fala a amiga, polo tanto, eu penso que exagera un pouco as cousas, non? Cando Rebeca fíxome preocupar por este tema, a paisaxe, frontera e patrimonio, resulta que é unha cuestión pois moi pouco habitual, polo menos no ámbito da familia do patrimonio, de todos nós, non? Entón, obrigoume a buscar unha serie de referencias, unhas referencias que pudera dar unhas pistas dentro do ámbito cultural que está fervendo, non? Buscando e buscando, atopei moitos de nós que fomos desta generación de Georges Moussaky, e que todos apreciamos ao cantautor, ao poeta e, sobre todo, tamén ao pintor. Había unha referencia dun texto de 7 contos fronterizos. Entón, vamos a ver que referencia nos poden aí. E sin ánimo de nada máis que buscar unhas referencias en ese contexto cultural que, de alguma maneira, a concepción do que é patrimonio e a súa conservación e transferencia ao futuro non se pode desvincular, permítame que lea unha serie de párrafos e que penso que sitúan moi ben como posibles puntos de referencia, entre outros. La cortina se chama o muro. La cortina de cemento armado oscurecía el paisaje. El muro estaba recién terminado. En fin, dijeron aquellos que lo habían concebido y erigido. Ellos se lo han buscado. Querían una patria, la han estado pidiendo durante muchos años. Pues bien, ahora ya la tienen, pero que se queden allí y no nos dejen tranquilos. Bueno, dijeron los otros, es un muro, no es lo ideal, pero era el precio que se debía para pagar y para tener un hogar propio. Registrémonos, por lo tanto. Resignémonos, por lo tanto. En ambos lados, la gente había terminado por aceptar la decisión de los hombres que ostentaban el poder. Cada uno su bandera, cada uno su territorio. A lo largo de muchos años, antes del muro e incluso durante la construcción del mismo, había habido periodo de estabilidad, altercados, negociaciones, tensiones, esperanzas, tragedias. A veces incluso algunas tentativas de diálogo. Youssef, ¿te quedan sandías como las del otro día? Sí, Silomo,
te las cambio por naranjas. Este tipo de trueques gustaba mucho a la gente a ambos lados del muro. Apareció una primera brecha. Los dos grupos de niños pudieron entonces verse las caras por primera vez maravillados y un poco recelosos. «¿Podríamos jugar al fútbol?», propuso un chiquillo. La idea les gustó. Unos minutos más tarde se enfrentaban en un campo improvisado. La brecha en el muro se convirtió en una especie de checkpoint reinventado, un checkpoint sin guardias armados, una frontera entreabierta, un corredor por el que uno pasaba para acceder al otro terreno de juego, a la otra parte del terreno de juego. Se creó entonces un ambiente amigable y distendido. Poco a poco, las brechas se fueron multiplicando, ensanchándose. Decenas, luego centenares de personas llegaron de todas partes para presenciar el milagro logrado por aquellos niños. Empezaron a confraternizar. El muro había perdido su impermeabilidad. Las brechas se ensancharon tanto que apenas sí quedaban algunos trozos de muro cada vez más dispersos. La gente se dio cuenta de que era posible vivir todos juntos en el respeto de la patria del uno con el otro. El muro, creado para separar, había terminado por unir. Un importante valor a que tener quizás al valorar estos tipos de patrimonios transfronterizos. En Mahmoud, ¿en qué sueñas? Mahmoud abrió los ojos sonolientes. Ah, sí, las codornices, el furo, el muro, en definitiva, podríamos decir nosotros, en el patrimonio cultural que de alguna forma nos identificamos con esta nueva situación. Bien, haciendo esto como una posible referencia y una llamada sobre todo a búsqueda de todas as referencias que as artes plásticas en general poden dar en un momento de generar unos valores a ter en conta con un novo experiencia e determinación e caracterización dun patrimonio como é o patrimonio transfronterizo. Ben, feito esta introducción, xa nos toca inmediatamente meternos nunha experiencia de proxecto moi interesante que foi dada por os anos 2000-2004, que é a elaboración do plan director da Catedral de Tui, que nós desde o principio puximos que se chamara do Conxunto Catedralicio de Tui e a súa cidade histórica. Nos traballos de referencia á paisaxe e á historia, digamos, social, para entendernos, separarnos da historia artística, histórico-artística, historia social, levados adiante por el profesor Fernández López Alsina, por don Ramón Villares e por don Augusto Pérez Alberti, los tres traballos do plan director, quizás porque o contexto entre todos nós estaba en el, fixeron referencia, como non, a relación política, administrativa e paisaxística con Valença de Tui. Por lo tanto, nacía esa comprensión dese patrimonio que é o conxunto catedralicio de Tui e a cidade histórica ben sellada a Valença e a máis aló desa fronteira líquida, como diría algunos dos nosos pintores que fan algunha reflexión crítica ao marxen desa geometría ou esa geografía líquida que compoñía o tema da fronteira en definitiva. Ben, do patrimonio. Se nos facemos unhas pequenas consideracións sobre o patrimonio xa articulado con respecto a esta reflexión inicial, nos quedaríamos un pouco ao marxen dunha posible referencias e evolución das referencias iniciais. Pero sin querer, e ademais por necesidade, casi por azar e por necesidade, foi necesario chegar a unha visión fundacional e fundamental dentro da historia dos criterios do que é o patrimonio e do que é, sobre todo, a referencia á súa conservación e o porqué da súa conservación. Na lámpara da arquitectura, a sexta de Ruskin, sabedes que é editada a finales de 1800, hai unha introducción potentísima
que ao marxen dos condicionantes da revisión da Iglesia Anglicana en aquel momento, deixándonos un pouco ao marxen da cita casi eclesiástica religiosa que ten aí. Deixémonos a un lado eso. E di, Dios nos ha prestado esta tierra durante nuestra vida. No es más que un bien sujeto a restitución. Pertenece a los que vendrán después de nosotros, cuyos nombres están ya escritos en el libro de la creación, como los nuestros mismos. No tenemos el derecho, por actos y por negligencias, de conducirles a penalidades inútiles o a privarles de beneficios que estaría en nuestras manos regarles. Este texto, que é fundacional para estes temas das dúas opcións, Pioleridí, restauración estilística, e la restauración e la conservación estricta da ruína, e a partir de aí concebir o patrimonio, foi tamén sometido posteriormente a outras friccións de tipo cultural que foi a cultura medioambiental. Por lo tanto, empézase a xunguir unha propia dinámica entre o que é patrimonio natural e o patrimonio cultural. Bueno, nas cuestións que se poden plantexar de referencia para poder levar adiante isto, hai que localizarse e situarse, por suposto, na propia contexto cultural autonómico, regional ou identitario desde o punto de vista dun nacionalismo cultural ou non tan cultural. E en eso, en Galicia, hai unhas referencias extraordinarias que generan unha escola de comprensión da paisaxe e do territorio moi vencelladas ás historias nacentes do século XIX, do romanticismo, que están aí presentes e con moita vigencia. Aquí, con esta cita, estreita relación estrutural nos procesos de patrimonialización cultural do espacio entre o pensamento individual e a comunidade que soporta os individuos. Isto estaba dentro do meollo desos plantexamentos que se concretaron en moitos textos da escola de don Ramón Otero Pedrallos, xeográfica ou da influencia cultural que era a generación Nós, estaban moi presentes estes plantexamentos e que se concretaron no ano 64 con un libro monográfico de colaboraciones de 6 colaboradores sobre este tema de paisaxe, e o determinaban paisaxe e cultura. Iso xa tería consigo uns plantexamentos fundacionales que desde a reflexión de todos nós, dos que estamos aquí moi vinculados desde o Consello de Cultura Galega, pois estamos moi implicados en isto e, polo tanto, entre estas estrategias de patrimonialización cultural do territorio entran con mérito e valor propio as percepcións do territorio que se realizan desde as prácticas de creación artística, varía como a poesía, a novela, a pintura, etc. No colaborador dese libro fundacional de Paisaxe e Cultura, o que buscaba referencias entre arte e territorio e paisaxe era nada menos que o catedrático don Antonio Bonet Correa, que daquel, por a súa orixe galega e a súa coincidencia con esta generación, estuvo moi vinculado hasta o punto que lle encargan ese matiz, esa referencia, esa cuestión a don Antonio Bonet Correa. Ben, non obstante, xa que a idea construída pola sociedade sobre o patrimonio de Galicia é finalista en un sentido de que ten xa unha armadura, como se fora un hormigón armado, unha armadura desde estes plantexamentos que por cuestións de tempo non vamos a estendernos máis, pois ben, unha unidade do todo, un orden superior unificador dos bens culturais, materiais e espirituais, grazas aos procesos encardinados polas nosas dúas leis, que a autonomía recolle en 1986 e 2016, pero sobre todo partindo dunha lei marco do Estado español de 1995 que eu penso que foi unhas leis de contemporaneidade de enorme significación e pode decir como unha nova refundación e idea de patrimonio e dando xa apertura ao tema da paisaxe e do territorio, que iniciando isto, e outro aspecto que tamén marcaba moi interesante do patrimonio material, ou espiritual, como te gusta chamar a generación nos aquí en Galicia. Ao mesmo tempo, se crean, despois destes plantexamentos, e xa da lei do 33, outra lei na República Española, que foi enormemente significativa, se crean xa unha serie de figuras ou categorías que coinciden nada menos que co conxunto
de Tui, 1931, e posteriormente a Catedral de Tui tamén con esa dimensión, polo menos no texto fundacional, de relación ca cidade de Tui. Pero ao mesmo tempo, en Portugal, a fortaleza de Valença tiene unha protección, unha situación actual clasificada cunha categoría de profesasao, é unha clasificación como monumento nacional e aunque non coinciden as categorías, si son no esencial que a reconocimento de valores que son singulares e sobranceiros que lle fan determinante de súa conservación e protección. En iso vai ir paralelo unha visión desde o punto de vista administrativo político, vai ir para ella, entre Valença, e Tui. Ben, retornando outra vez, que retornaremos moitas veces, como hai que enfrentarse desde esta escola, digamos, galega de xeneración con respecto ao territorio e á paisaxe. E dicir, ensayar o tema do factor histórico nas formas e procesos da paisaxe require un espírito analítico que non se debe esgotar na análise e significaría un ensayo de verdadeira e fonda historia de Galicia. É o recoñecemento que toda a materialización do noso paisaxe, do noso territorio, ten incluído e explicitado un valor documental, tal así que a nos gusta moito decir que é o documento construído. Documento construído que leva consigo a buscar as verdades desde o punto de vista histórico que non varían por esa materialidade co tempo, etc. Que ademais coincide con unha cuestión tamén importantísima, a mi modo de ver, perdón, que de decir que hai que facer esa historia de Galicia desde esa materialización e ao mesmo tempo abríndose por outra, porque non excluyen outros achegamentos a idea de patrimonio. Aí está ese libro fundacional de paisaxe e cultura en que hai unha interdisciplinaridade desde unha arqueología do paisaxe que xa estaba aí presente, estou falando dos anos 60, máis a presencia da arte e as plásticas para interpretar ese rico patrimonio, etcétera, etcétera, a presencia da literatura, todo eso está aí presente, pero é unha historia fonda da historia de Galicia. Esa historia fonda que, aceptando as pegadas e as marcas sociales, individuales e familiares que quedan no territorio aí de unha forma permanente. A Lei do Patrimonio Cultural de Galicia no ano 2016 toma un posicionamento clarísimo cunha nova categoría, a de paisaxe cultural. E, para resumir, non leeremos máis, e tamén de conxunto histórico que ven da bella lei da República, unha lei tamén que competía moi directamente, con enorme conversencia e casi íntima cas leyes correspondentes a do italianas. O sea, incluso me atrevería a decir que a lei de 1931, que deixou unha pegada que nin Franco se atreveu a eliminar, é unha lei importantísima, pois creou os fundamentos para que en esta lei de Galicia, ahora, despois de que se transfiren as competencias, ten que facer Galicia as súas propias leis. E en esta última lei crea a paisaxe cultural, o lugar identificable por un conxunto de cualidades culturais, materiais e inmateriais singulares, obras combinadas na naturaleza e o ser humano, que é o resultado do proceso de alteración e interpretación que unha comunidade fai do medio natural que o sustenta e que o constituye o soporte material da súa identidade. Ben, con este plantexamento e coetáneo xurde o convenio da paisaxe europeo, a Carta de Florencia, o convenio de Florencia, donde desde unha perspectiva máis de comprensión do territorio e medioambiental, en parte, se ponga a crear unha nova ferramenta jurídico-administrativa que vai máis aló de o que era esa construción máis constriñida, que é o conxunto histórico, o territorio histórico, o sitio histórico, toda uma serie de figuras que no fondo son as mismas con respecto á paisaxe, da comprensión diversa que se pode facer. Pero ben, a lei da paisaxe, o convenio da paisaxe europea, motivada pola
esforzo da Unión Europea, crea unha nova recollida, captura desa realidade xa a nivel europeo. E aí, cando se expresa esa propia lei no artículo diferentes, o primeiro e o segundo, falan como un valor que ten que ser acompañado na esos valores científicos, técnicos, geológicos, antropológicos, etnográficos que se lles reconoce clarísimamente en esa lei da paisaxe, algo moi importante, que teña un valor patrimonial. Entonces, aí empeza xa a buscarse unha convergencia entre os plantexamentos de tipo derivados da historia dos criterios da restauración e do patrimonio aos temas ya de medioambientales. E, lóxicamente, xurde unha cuestión moi importante, que patrimonio natural e patrimonio cultural, como concibe a UNESCO e incluso a Unión Europea, é unha cuestión, digamos, inseparable. E con eso, pois, xa vamos marcando outras pautas de cara a entrar en razón. Bien, hai que facer un alarde e de precaución, pero ao mesmo tempo de risco. Aceptar que o romanticismo generou unha serie de, sobre todo en Centro Europa e en Europa en general, a idea da paisaxe desde unha posición de sublime. Sobre esos momentos que son tamén, pois nada, Fedro con Platón, falando ya Fedro, está realmente hablándolle desa sublimidade, e a partir de aí, pois, surde e está presente, pero que axuda moi ben a tamén a ver unha componente, un vector de referenciar. Entonces, este caminante sobre el mar de néboa, de Caspar David Friedrich, a sublimidade na paisaxe, como en outras, está sempre presentes. E respecto aos valores que fan a aprobación reciba unha parte concreta do territorio como paisaxe, é unha obriga que impón o convenio do paisaxe europeo, ¿no? Esa de que tal como o percibe a aprobación, tal como o perciben as distintas sociedades e estruturas sociales, incluso políticas, porque generan despois datos administrativos, pois, ou ferramentas administrativas e políticas que teñen aí consigo. Entonces, eso tamén marca unha contemporaneidade e unha actualidade que, por exemplo, onte estamos falando dos ríos, supoño que saldrá moitas veces aquí en estas xornadas sobre patrimonio e fronteira. Esa é unha cosa que nadie, dentro da comprensión do que é o patrimonio sobre a promoción e difusión, non está fora. Pero ese tamén é un valor importante. Respecto ao valor cultural do patrimonio da paisaxe, aí temos os artigos que refieren a lei da paisaxe, no convenio da paisaxe, que a súa vez recolle casi simétricamente, como se fora un espello, a lei da paisaxe de Galicia. Non hai unha aportación que realmente poda decir de achegamento. Que dai saíron a serie de figuras como as latas da paisaxe, as distintas categorías de como que se ten que comprender a paisaxe, áreas de especial interés paisajístico a nivel comarcal, a nivel nacional, o sea, de Galicia, ou a nivel local, pois son realmente carencias, pero que se poden deducir en unha lectura positiva de esa lei da paisaxe galega. Bien, a valor patrimonial, o artigo 5º tamén volvo a insistir, con lo cual está unha referencia de hermandad entre a comprensión da idea de patrimonio que ten Europa sobre o patrimonio cultural e, a súa vez, que a idea que ten sobre a paisaxe e que, de alguma forma, tamén a misturan de forma definitiva. Ben, este outro cuadro de Gaspar David Friedrich, que os pintores anticipan, os poetas, os artistas anticipan. Aquí está a comprensión dun monumento, dunha ruína moi conciliadora con todas as posicións do patrimonio, con a naturaleza e incluso con esa arquitectura popular que se acouga dentro de todo esa cuestión. O sea, hai moitas claves. A referencia de Friedrich con a escola vienesa do patrimonio, a los Royel, que fala este famoso libro de los valores del patrimonio, é moi importante porque despois, cando se superadas as etapas do patrimonio europeo, máis alá das figuras da Revolución Francesa, da Ilustración, que se dicía, bueno, somos un país, Francia, que temos a consideración e os valores son os únicos que podemos protexer o patrimonio. Vamos a Italia, o traemos aquí, o metemos en el Louvre e o defendemos. Eso racha por completo cando
a posición se deriva en que o patrimonio ten que quedar no seu sitio e valorarlo no seu sitio como unha parte importante desa estrutura e que, polo tanto, surden outros plantexamentos e outra necesidade de valorarlo para justificar ese mantenimento. Eso fai a escola vienesa con estos pintores, vamos, con estas manifestaciones y estos valores y con esta presencia, sobre todo, de Allos Riel, que merecería non solamente unha charla máis, sino dúas incluso, por a importancia que tivo para a nosa situación. Ben, desde esa perspectiva, un vai educando as cosas que se sublima ou que sintetiza e fai figuras como esta igrexa parroquial no cementerio de Allo, e el Convenio Europeo de Paisaxe, paisajes transfronterizos. E aquí é onde queríamos chegar. Non podíamos chegar a esta cita do artigo 9 do Convenio do Paisaxe Europeo sin estas pequenas introduccións que justifiquen. Aos paisaxes transfronterizos dalle unha dedicación ao Convenio da Paisaxe, o Convenio de Florencia, que son os paisajes transfronterizos. Las partes se comprometen, o sea, todos os membros que firman, membros da Unión Europea, se comprometen a favorecer a cooperación transfronteriza a nivel local e a nivel regional, non entre dúas vilas, tú e Miño, sino máis aló, local e regional, e en caso necesario a elaborar e realizar programas comunes en materia de paisaxe. Pois isto é unha situación que pode ser unha das saídas para poderse enfrentar con esa idea máis de territorio histórico, lugares e o sitio histórico en que nos acouga a idea de paisaje transfronterizos. O río Miño, polo tanto, é enorme significado en este sentido, ten unha enorme significación máis aló das que onte hablábamos. De que valores ten o río? O río ten os valores tamén de fronteira, pero tamén ten outros valores de coller vilas e estar xa con unha tipoloxía máis de un elemento de defensa que surde por medio dunhas connotacións de tipo político, histórico ou incluso bélico, non? Ben, surde así unha nova situación no ámbito da percepción do territorio culturizado e patrimonializado, por ende paisaxe ou paisaxe cultural, que considera este como unha categoría do patrimonio cultural a que é necesario recoñecerlle a realidade de que é unha unidade receptora e estruturante de todos os bens inmobles culturais restantes. E indirectamente, quizáis, dos bens mobles e dos bens inmateriais contidos e evocados por eles. Como podíamos ter este plantexamento sin os arquivos desas institucións e inmobles que están conformando a estrutura espacial dese territorio? Imposible. Pero non son as únicas, é o territorio construído, as vilas construídas, como tamén documentos. Ben, que puntos, ante esta idea de esta dicotomía entre paisaxe, derivado da Carta da Paisaxe, o Convenio da Paisaxe, e desde a tradición e a trayectoria do patrimonio cultural desde Roma hasta nosos tempos. Desde Roma histórica, non a Roma romana, para decirlo así. Pois surge unha serie de cuestións que hai que conciliar inmediatamente e deben de plantexarse. Desde o punto de vista, non sería posible seguir en esta dualidade e dicotomía. Primeiro, conciliación do concepto da paisaxe e a paisaxe cultural no ámbito das administracións e os criterios sobre a conservación crítica dos mesmos. É necesario ou non que existan dos categorías, paisaxe e paisaxe cultural, en sectores de administración diferentes? É unha interrogante. É necesario ou non que en unha administración sectorial convivan as categorías de paisaxe cultural con outras categorías de bens culturais territoriais inmobles? No caso de ser así, como conciliar e logo conservar e articular críticamente ditas categorías dentro do concepto da paisaxe cultural e dentro do patrimonio cultural galego ou do norte de Portugal? Como se deben poñer as distintas categorías de patrimonio cultural de ámbito territorial? Que ferramentas de protección e desenrolo territorial ou urbanístico son pertinentes para a conservación crítica do ben? Directrices ou planos especiais. Sétimo,
que conciliación é posible se as categorías de bens non coinciden coas leis de patrimonio histórico español e cara o seu registro no inventario xeral do Reino de España. Bueno, isto é unha cuestión que xurde da idea das autonomías, do Estado das autonomías, pero que tamén está presente, non? Ben, outro texto de... Ben, e ora, rematando un pouco estas referencias que son algunhas moi galegas, o ensayista galego Ramón Piñeiro afirmaba que aquel que considere a Galicia simplemente cunha mirada espacial, non dunha imaxe, espacial, o que así o contemple soamente como país, só como paisaxe, verá unha terra de gran fermosura con enorme case infinda variedade de formas no seu modelo e de tonalidades nos seus verdes. Este achegamento espacial que Sinti Piñeiro dirixe a percepción de todos nós a discernir os procesos que incidiron ou inciden no territorio, pero, sobre todo, complementa, desde o punto de vista de un filósofo e un teórico xa posterior á generación do Otero Pedrallo, unha continuidade como continuidade a don... perdón. Don Ramón Otero Pedrallo, que creou unha escola, continuada despois por Río Barja e continuada, por suposto, e asentada moi ben por Augusto Pérez Alberti. Ben, na pintura existen moitas referencias a comprender o patrimonio vincellado ao patrimonio que nos chamamos natural, o que chamamos natural en unha unidade. Por exemplo, esta imaxe. Ben, entramos en o que nos interesa. Eu vou intentar, como un valor máis que normalmente se esquece, a parte das ciencias e técnicas aplicadas á comprensión do territorio e o patrimonio, de que tamén hai unha herencia de sublimidade na comprensión, na lectura e na comprensión do paisaxe e, por lo tanto, na súa protección e conservación. E estas imágenes que están seleccionadas, en este caso porque foi un voo de paisaxes españoles ou do Ejército Español, pues marcan unha referencia visual que foi captada e que vais acumulando dese gran inventario colectivo ou de imaginario colectivo sobre a paisaxe, en este caso transfronterizo de Tui e Valencia. Recordando un pouco máis esa escola fundacional de don Ramón Otero Pedrallo, decía: todo problema da ciencia da paisaxe remanece das posibilidades dunha métrica dos seus ritmos e as características de cada terra de seu, como a Galicia, penden da lei de conxugárense os ritos e tempos das relacións entre elas e da valencia e triunfo do tempo e o ritmo histórico. É un peculiar estilo de don Ramón, pero que de alguma maneira entra sempre en esas razóns de procesos en os cuales está sempre inserto. Por lo tanto, hai un imaginario colectivo que explicaría esa lectura o que realmente é hoxe, en este caso, este patrimonio. Ben, Ruskin tamén tivo ao torno del unha serie de pintores como Turner que profundizaron desde a abstracción, o sea, esa realidade máis íntima, máis profunda da realidade e polo que convivían como que Ruskin era historiador da arte e, sobre todo, crítico da arte. Eso non lle impedía, en estes plantexamentos que, en principio, poden ser de perverdura, da autenticidade dos bens de cualquier orden, pero tamén non lle impedía ver esa modernidade que daba máis profundidade aos propios temas, sobre todo os da paisaxe. Por lo tanto, recordar aquí a Turner era tamén moi obrigado porque somos herdeiros de todo ese plantexamento. Tui e Valença do Miño. En ese imaginario colectivo que se vai creando con fotografías, etc., xa tivo antes uns precedentes que marcaron como vamos a intentar enseñarlos ou expoñeros. Entón, hai unha vista tan utilizada por os críticos e historiadores de Valença e de Tui, que esta imaxe
fundacional, germinal da idea de paisaxe, en este caso transfronterizo. Hai unha serie de imágenes deste tipo, históricas, que sempre comprenden a unión deste paisaxe fronterizo. E esta imaxe de Duarte de Armas, en 1502, é unha referencia tal cual. No plan director do Conxunto Catedralicio de Tui, a cidade de Tui, fai referencia o profesor Augusto Pérez Alberti a esta imaxe. Tamén a fai referencia don Ramón Villares, desde outras referencias, historia social e geografía. Pero tamén nos estudios de Tui, sobre ese tempo de 2000-2004, tamén se fan esta referencia. Con lo cual hai unha conversencia xunguida entre o colectivo imaginario de que hai referencia a Tui Valens, a esta fronte, o río, con unha actividade e o Porto da Sal. A sal tiña unha especie de privilegio de facenda de capturar a sal e despois distribuíla. Nos momentos que Tui e Valença estaban coincidentes era moi fácil. E cando non, como a conto de Mustaki, había unha transferencia de especies por unas por outras. Uns vendían a sal e outros lle vendían o bacallao. O sea que realmente a ruptura das fronteiras entre o mercado e as relacións sociais os van poñendo en ese sitio. Por algo a fronteira é líquida, en plan de metáfora. Outra imaxe colectiva, imaxe histórica, que é esta de grabado de Pierre María Baldi para el viaje de Cosme de Médicis por o norte de Portugal e por Galicia. Tamén hai referencia de Tui e a referencia vista desde a fortaleza. E aquí hai un elemento, un pintor, non consigo marcalo. Bueno, a ver se consigo o cursor. Es que non está o cursor. Bueno, aí hai un pintor que a través do dibuixo está capturando esa sublimidade de la percepción paisajística, en esa solemnidade de coroto defensivo da Catedral de Tui, porque a Catedral de Tui sustituye inicialmente a cidade medieval, a muralla medieval de Valença, pero en torno ao propio recinto que é a Catedral, que é unha catedral de fortaleza. Bueno, están estas referencias moi importantes. E xa empeza a haber unha serie de plantexamentos posteriormente en que a cidade... Mira, por favor, non está... Esa non está. Espera ya. Sí. Será eso, sí. Moi ben, moi ben. Bueno, pois estes son dibuixos de época xa de ingeniería militar, pero que se contempla non solamente... Claro, ao borde do río se ten que considerarse, pero xa a como na cidade medieval, na vila medieval, vaise incorporando posteriormente al plantexamento xa da etapa de moderna no amurallamento e da fortaleza, con lo cual tamén é certo que aquí xa pasada no plan director se pasou a planimetría do momento esa ubicación que vedes por aí. Vale. No outro lado, na vila de Valença, tamén se están xa as primeiras figuras de esa etapa de conformar unha geometría e unha percepción paisajística, unha realidade material paisajística diferente. O río e a referencia sempre estará e en algúns casos incluída. Por exemplo, como vedes, hai máis dibuixos desde a visibilización desta unidade paisajística con intención de unidade paisajística, aunque sea inconsciente, desde Tui. Desde Valença, perdón. E esta é un grabado de unha colección moi importante de grabados de Galicia, que aquí está, e que, sin estar moi referenciada o propio documento gráfico, si por o tema da vestimenta en que tenen aquí os militares, está moi vinculado ao tema da presencia francesa na súa expansión por Europa, e por Portugal e por Galicia. Ben, a cartografía chega un momento, un salto moi importante, que supongo que esta de Tui localizada ao plan director e outra que se buscara dentro de un traballo de investigación ou de
percura ou búsqueda, porque a mellor xa hai, como a cartografía de Tui vai tendo uns novos elementos estruturantes, que son as vías de ferrocarril e as vías de coche, de carreteiras. E hacia onde van? A un punto, anticipadamente, a un punto, a unha línea onde van a coincidir o ferrocarril e a carreteira que vai a Portugal, que vai a Valença. Con lo cual, empezase a, non solamente ahora é unha referencia perceptiva, visual, de sublimidade, sino que un momento empeza a haber realidades. Unha ponte e, por lo tanto, hai que facer a chegada, esa ponte do ferrocarril e esa chegada da carreteira. Porque ese elemento de xunguir e unir e relacionar social e económicamente do norte de Portugal con Galicia, o sur de Galicia, ou de Tui con Valença, xa se ten unha referencia a decir que ten que ser carreteira e ferrocarril. Por lo tanto, empeza a ver xa como un salto cualitativo en eses desexos, unha vez xa de paz, e se terminou todos os problemas fronterizos e os problemas militares e a generación e a creación do Estado portugués e do Estado español, en un momento determinado outra novas relacións, con lo cual empezase a percibir xa desde un punto de vista xa máis directo, máis claro, máis material o tema da xunguir. Bueno, isto fotos aéreas posteriores, onde xa se ve o ferrocarril e a carreteira. E aquí temos unha conformación xa con a realidade da fortaleza moderna e de 1600, 1700, en que a presencia deste elemento ten recollido a parte, digamos, medieval cunha nova, digamos, vestimenta paisajística ou militar e a outra parte, e as dúas, de alguna forma, empezan a relacionarse, donde aquí se ve moi claramente como tanto como Tui e Valença chegan con máxima fortaleza ao borde dos ríos, e buscando sempre unha topografía máis accidentada, máis potente e dependiente, porque o río sí que era un movimento defensivo, o que era frágil tanto en Tui como en Valença, era por terra, porque podes embarcar en outro sitio, vir por terra e darlles unha sorpresa. Entón, a tecnología militar e defensiva fai que existan todos estes elementos. Os cuales o paisaxe se vai con criterios diferentes, criterios en lugares diferentes e os mesmos criterios vaise conformando dunha forma máis unitaria. Aunque é ben certo que toda esta etapa da ingeniería militar é máis potente, é máis, digamos, formalizada na experiencia de Valença que na experiencia de Tui, pero ambas as dúas as teñen. Mas aquí hai un elemento posterior que é cando ven a autopista ou a autovía, que dai consigo un aspecto que, a pesar de ese aspecto de desviar o tráfico e ser máis difícil a parada e fonda en Tui ou en Valença, sí tuvo, por mor dos desviamentos e por mor da actitud voluntaria, moral conscientes de quero ir a Tui, quero ir a Valença, ao final, e hai un equilibrio en ese aspecto que non perjudicou, pero sí, como vedes, aquí xa hai outro concepto que non é de quedarte, parar, disfrutar e xunguirse en un abrazo de irmán, de estados irmán, sino que hai de pasar por outros objetivos que son diferentes àqueles iniciales. Ben, unha vez, agora vamos a enfrentar, cinco, vale, perfecto. No ano 1968 levouse adiante unha radical restauración do complexo catedralicio de Tui e o entorno inmediato, con uns afáns claros de arranxar dunha vez os temas de enorme estabilidade e de humedades que tiña o edificio, o conxunto. E ese aspecto outro estamos nos anos 60, nos anos 68, de darlle unha nova utilización a ese conxunto catedralicio. E, ademais, despois do Vaticano II, do Concilio Vaticano II, había que hacer no interior, e iso que dinamizou
fundamentalmente no interior, unha nova adaptación ao funcionamento dun edificio catedralicio que é a liturgia e o culto. Tuvo que hacer, e todo iso coincidindo, todo consigo a este remate. Si se fijan aquí, ven estes pegadas blancas, que é todo o que se sacou de diante da catedral de cara a Valença, o que se sacou de construcións por enriba dos claustros, con unha panda superior dos claustros, pegada contra a fachada sur da catedral, a fachada que se veía desde Valença. E, polo tanto, se liberou desa dimensión e se capturou aquela imaxe que era a historia, a que podíamos chamar moderna e medieval. Esta é a relación entre Tui e Valença, para que comprendades, e simplemente hai unha relación de casi de mirada e de ollada de un conjunto e outro conjunto. Este é, unha vez, digamos, localizada en tempos de hoxe, que igual que antes facíamos con Tui, é este recinto. E como vedes, hai un acercamento, hai a ponte que xungue este elemento de aquí e hai unha especie de belvedere que se acepta como tal, con outro belvedere que se acepta. Belvedere son as construcións que se hacen na paisaje no territorio das cidades vencelladas a que? A propia vistas desde ela, desde esa arquitectura, en súa proyección hacia o horizonte. Este é o concepto renacentista que de alguma maneira se implica, e barroco, que se implica en estas construcións moitas veces por subconsciente, pero moitas veces buscadas. E isto explicará moitas cosas. Ben, esta é a idea de estruturada, rehabilitada da Catedral Fortaleza, o outro é a Fortaleza per se. Esta é xa en distintos puntos que se foi adquirindo a vila de Tui para poder dar equipamentos, hai elementos, hai puntos visuales que a organizar parcialmente buscaban esta idea sublime da paisaxe, non? Isto é cando se libera todo aquel un faldón tremendo de que cubría e se sacou tan por diante o tema da panda alta esta é a imaxe en que se recupera e se restaura. Desde o punto de vista visual, non? Desde o punto de vista perceptivo. Que conste que é espectacular esta vista, aunque eu non sou moi partidario destas vistas turísticas, non? Ya buscando e conformando en distintas etapas, en 1910, a presencia desde Valença, a construción como fito de encontro, de enlace, de xunguida e de posibilitar despois unha comprensión máis completa. Esta é a cartografía que se vai generando no lado de Valença, a protección ao núcleo histórico do conxunto histórico que se chama monumento en Portugal, e a zona de respeto e a zona do entorno inmediato e a zona outra máis de tipo de protección urbanística para evitar cuestiones, similar tamén. Isto é do plan director un corte que sería necesario completarlo co corte de Valença. O entorno do conxunto catedralicio de Tui, nos anos 60 e tantos, foi enormemente incidente e insistente na millora de todo ese elemento, con unha característica de restauración, digamos, estilística, buscando un modelo medieval renacentista na catedral e no entorno, tamén por novos edificios que collen novos equipamentos, como son estos verdes que hai aquí. Bueno, isto é unha cuestión de localización dos usos que teñe todo este caserío, que é importante tamén, que tamén o ten Valença nos seus traballos. Estos xa os datos históricos e os cortes históricos distintos colores da Catedral de Tui e o seu conxunto. Actuacións levadas a cabo na vila e no conxunto catedralicio na segunda mitad do século XX. Bueno, máis deste mismo, simplemente que a actuación, justificar a actuación foi máis de toda esta unidade de conxunto de cidade e catedral. A catedral construye a cidade e a cidade fai dunha forma determinada a catedral. Aldo Rossi, Gregori
Gregotti na Escola Italiana de Comprensión do Territorio Urbán Histórico, ¿no? Referencias por si aquí lo mismo. Ben, esta era a imaxen que Ponce Oloia na súa actuación liberou. Por lo tanto, a veladura que tiña a perspectiva desde a fortaleza de Tui, de Valença, perdón, era un bulto, un muñón que estaba aí, pero que non se atrevía. O objetivo desta intervención foi liberar e recuperar desde un plantexamento de estilo a estrutura medieval, espacial e urbana, espacial, medieval e moderna. Este é o aspecto que colleu. Isto era o que era, porque tamén incluso contra o pórtico, un dos únicos pórticos exentos de entrada a unha catedral galega é este de Tui. Pero, a súa vez, para meter aquí o Palacio Episcopal, se entraba, como non, polo adro, polo pórtico e se elevaba hasta a panda superior. Non solamente a fachada sur, sino incluso a fachada occidental tamén estaban, digamos, este é o aspecto que quedou, isto que se quitou do claustro, imagínose rapidísimamente, aquí xa quedan as pegadas do que se vai quitando, hasta que queda así. O sea, a cara que está enfrentada ca todo o conxunto de Valença. Estas as obras que teñen un valor simplemente para as teorías e criterios de restauración, isto é restauración importante, hormigón, etc., da época. E este Belvedere, onde localizou a intervención esta, o Belvedere, de ver privilexiadamente a Tui, Valença e a súa fortaleza, da recuperación das cubertas pétreas da catedral. E a partir de aí está todo o Belvedere liberando para que o horizonte de portugués e de Valença estén. E isto é a ubicación dunha das plataformas da fortaleza de Valença, donde está por cuestiones defensivas de visualización para poder hacer a defensa, pero posteriormente reutilizada, rehabilitada para este tema de intervencións con criterios de paisaxe ou de turismo paisaxe. Ben, na procura e na sistematización da protección arqueológica e sistematización de intervencións, hai un itinerario, digamos, converxente e similar. Hai, para o tema tan falado, de cal é a orixe de Tui e de Valença? Bueno, as excavacións de protección do patrimonio arqueológico, tanto en Valença como en Tui, chegamos, por fin, á referencia de que hai unhas soleiras ou restos arqueolóxicos de orixen de romanización. Por lo tanto, hasta eso se podía intentar conciliar por os especialistas, evidentemente. Aquí están algúns dos elementos que teñen esa posible referencia, evidentemente este non, pero algúns outros sí, da presencia da romanización. E este, recentemente, na última campaña que tocou nos facer en Tui, na catedral atopamos nas caballerizas a necesidade de drenar para quitar unha humedade tremenda, unhas catas de protección arqueológica ou de sondeos, que chegamos á conclusión de que había sobre un pavimento romano, buscando esa cachotería da soleira con elementos moitísimos de restos de pezas romanas. Pero, curiosamente, a catedral estaba a panda do claustro, estaba apoiada aí en unha altura de case 12 metros hasta chegar ao nivel do claustro, a parte da cornisa do claustro, sobre esa cimentación e esa soleira sin fundamentos, sin zapatas. Por lo cual, deu unha explicación de por que todo o claustro da catedral de Tui está todo movido e asentado hasta que se... O sea, é porque tiña unha mala cimentación, con lo cual volve a xunguir
entre outras, porque o catálogo de intervencións arqueológicos na cidade de Tui, na vila de Tui, tamén son moitas, moi sistematizadas tamén, que pode ser base para traballos de colaboración, como decía a lei, o convenio de paisaxe, de hacer programas conxuntos, porque xa, se aceptamos que isto é imprescindible, esta comprensión de unidade paisajística dentro dunha antigua fronteira, porque en realidade xa non hai fronteira, desde un punto de vista generoso de interpretación, non? Ben, isto é as catas estas que falábamos antes de Tui. Bueno, eu na cuestión de Valencia, e con isto remato xa rapidiño, ver como era a fortaleza antes da restauración, cando ven uns programas exhaustivos de enorme, e digo moi ben plantexados, incluso científicamente, de quitar primeras humedades que por os que día se metían nas murallas ponían en perigo, o sea, un plantexamento desde os fundamentos e das lesións históricas generales ou particulares, antrópicas, que se foron facendo esa limpeza que deu consigo tamén a unha interpretación de traballos que están aquí recopilados, publicados, desde as propias orígenes da fortaleza, a construcción de 1600 e 1700 e 1800, como se vai conformando, as mesmas referencias paralelas, incluso a transformación do espacio urbano de Duarte de Armas a Champalmont de Nissan. Por lo tanto, tamén hai esas referencias que poden dar moito xogo a fundar e materializar esa idea de paisaxe transfronterizo. Isto citado tamén en este caso, por os traballos máis importantes, porque tamén é a entidade moderna da fortaleza máis potente, non? Ben, hai dous aspectos que con isto sí que rematamos. Lóxicamente, todas estas intervencións desde 1960 para cá, tanto en Tui como en Valencia, buscaban a captura da excelencia turística. E ambos os dous estados e ambos os dous concellos levaron adiante un objetivo de dar unha pousada ou un parador nacional. O parador nacional de lado de Tui se colocou na parte baixa, na zona do meandro do río, moi cuidadosos de que non quitase vistas ao tema do conxunto catedralicio da cidade de Tui. En cambio, en Valença se colocou na coroa da fortaleza máis avanzada, con lo cual, en esa coyuntura, conquista e captura e ofrece ao lado de Valença toda esa restauración paisajística medieval renacentista e, en cambio, Tui perturba esa relación. O proxecto de diseño en Valença é exquisito. Un proxecto en sí mismo, si quitamos a saída do lugar. Moderno, actualizado, moi posiblemente iniciándose xa os componentes do restauro crítico en Valença ou da arquitectura de regionalista crítica. En cambio, en Tui é un auténtico pastiche pseudo-medieval, pseudo-renacentista e sin ninguna sensibilidade. Isto é importante porque marcará tamén as actuacións a nivel de planeamento especial na cidade de Tui e na cidade de Valencia as diferencias que teñen. Ben, esta é a vista de Tui e a pousada de San Teotonio. No outro lado é nos diremoslo agora. Entón, este edificio, que ten as súas cuestiones, pero si ten unha cousa de idea de proxecto, que os grandes salóns miren isto. Ali está Tui. Ben, isto é unha cuestión que temos que pedir axuda e rematamos. Aquí hai capturado 3 ou 4 imágenes dun nodo que eran
noticiario que se ponía los domingos e se había que ver obligatoriamente cas películas que impoñía o Ministerio de Urbanismo, de Prensa e Información, os nodos. E vamos a ver el nodo de la inauguración de la Catedral de Tui, de la restauración y del parador de Isa. Podemos evitar esto, de verlo, pero é curiosísimo. É moito tempo. No, 2 minutos, no. Porque hai que... En la ciudad fronteriza de Tui se van a inaugurar las obras de restauración de la catedral. Para asistir a este acto llega a la población Su Excelencia el Jefe del Estado, quien es cariñosamente recibido por el vecindario. Acompañado por su séquito entra en el templo donde se celebra un oficio religioso. Posteriormente se dirige al nuevo Parador Nacional de San Telmo, que está situado en la carretera que conduce a la frontera portuguesa. Hace el número 74 de los establecimientos de este tipo dependientes del Ministerio de Información y Turismo. Su arquitectura es clásica, sencilla y elegante. Se han invertido en él más de 24 millones de pesetas. El señor Fraga Iribarne pronuncia unas palabras resaltando la importancia del acto. Por la noche, artistas y técnicos de televisión española ponen en escena una serie de estampas históricas tituladas Eterno Tui, que son presenciadas por Franco y sus invitados. Sí, no, espera, es una cosa, un dato importante. Sí. Bien. Preocupado por qué fusión e síntesis de usos e actividades entre Tui e Valença e Tui, pedinlle ao fabriqueiro da Catedral de Tui que me fixeran unhas notas que él reside allí en Tui. Bien, buenos días. Los tudenses usan la piscina pública de Valença de forma masiva. Asisten a actividades deportivas como rutas de senderismo. Jóvenes tudenses pertenecen a clubs deportivos en Valença y viceversa. Los valenzanos usan el teatro tudense, incluso niños tudenses están escolarizados en Valença. El alcalde es ejemplo de ello con uno de sus hijos, el alcalde de Tui. Por otro lado, infinidad de pruebas deportivas son organizadas conjuntamente bajo el paraguas de la Eurociudad. Además, la vida comercial se realiza entre los dos lados de las ciudades. Yo le contesté, cojonudo, muchas gracias. Sí.